Ya pasando a trayectoria profesional e tal, como foi gañar a túa primeira carreira e, sobre todo, que antes explicaches co todos os teus amigos detrás? Benvidos a un novo podcast de Morbius, esta vez o número 9, que temos un invitado moi especial. Está con nos hoxe Abraham Vázquez. Preséntate un pouquiño. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Nada, chamame Abraham Vázquez, son un piloto de automobilismo, levo 11 anos competindo e son de aquí de Zelanoja. Pois, bueno, imos xa co podcast. Onde surxiu o teu interese polos coches, principalmente? Pois a verdade é que gustaronme de sempre os coches desde pequeno, pero hasta que puiden permitirmo eu, pois non poiden competir. Porque tú sacas diñeiro do teu propio soldo para ir a competir nelo, ¿no? Sí, de feito os coches ao final sempre son propiedade miña, entonces tuven que ir pouco a pouco vendendo un, arrimándolle algo, comprando outro, sí, ao final eso é diñeiro meu, claro. E poderías únicamente dedicarte a elo. No, non non é posible, que en España, na miña modalidade que é a montaña, creo que non hai ningún piloto que viva desto, no rally sí que hai 2 ou 3 pilotos oficiales de marcas, vivir desto é imposible. Xa, xa. Porque, claro, ser tan xoven como facías, porque, bueno, ahora invirtes tú no teu propio coche, pero cando eras máis joven que querías correr, como facías? Pois nada, eu empecei con 19 anos, creo que foi, pois surxiu un pouco do entorno, tiña amigos que estaban empezando, vin un pouquiño como fixeron, e os meus amigos animáronme moito, porque, bueno, gustábame, ainda non sabíamos se íbamos ser bos, malos ou regulares, pero gustábame. E nada, vendín o coche que tiña de calle, bueno, de feito foi no mismo trato, entregueillo ao dono do meu primer coche de rally. Recollín o coche de rally e a diferencia en diñeiro, e nada, empezamos aí. Eh, cal foi a túa principal oportunidade, o que tú dixeches que teño que empezar a competir xa? Que tú Eu dixeches, teño que empezar sí ou sí. non sei, quería facelo de xoven, porque xa creo que iba tarde, creo que para empezar nesto, pois tes que empezar no karting de pequeno, pero bueno, si, por exemplo, a miña familia non lle gustaba eso ou non era, non sei, nunca tuvo relación co automobilismo, entonces pois tampouco, me van comprar un car de 5 ou 6 mil euros e levarme ao circuito todos os fines de semana a entrenar e gastar un montón de diñeiro en algo que non che gusta nin ter relación, que era o caso da miña familia, non? Agora sí que están involucrados conmigo e están contentos de que compita, pero claro, hasta que eu decidín empezar con isto na miña familia non había tradición de automobilismo. E tú xa probabas o karting antes? No, eu de pequeno en coches non toquei nada hasta que, bueno, típico de ir ao karting de alquiler cos amigos, non? Pero nada máis. E bueno, cal é o ambiente real? Porque moitas veces vemos na televisión todos estes ambientes entre pilotos e tal, moitos piques. Como é o ambiente que vives tú nos teus fin de semana, vá? Pois eu, se che son sincero, teño amigos moi bos, fixen moi bos amigos en toda España desde que compito, creo que hai un ambiente moi bo. Despois, bueno, pois hai cousas que hai que calarse, hai, truquiños que, pois, aínda que teñas moita confianza non nos dices, e eles a ti tampouco, claro. Entonces eu creo que en general o ambiente é bo e sano. Coñeces alguén que vive únicamente do motor? Por toda España? Por toda España sí, conozco pilotos que viven deso, teñen contratos e viven deso, pero xa che digo, na montaña ningún, o máis punteiro que hai en España traballa, non sei, é un negocio e traballa pola semana, e no rally sí que hai 2 ou 3 con contratos de marcas. E bueno, antes mencionaste o tema das tácticas e tal, tú tes algunha táctica secreta que utilices nas carreiras? No, a única táctica que temos nós, a diferencia de montaña e rallies é que a montaña é como un sprint en 4 ou 5 kilómetros e sempre as pasadas son por o mismo tramo. Nos rallies, pois corres diferentes tramos, non? Entonces vas sumando os tempos de cada tramo. E na montaña non, na montaña subes 6 veces, 3 veces o sábado e 3 o domingo, e súmanse as 2 millores mangas. Entonces, a táctica da montaña é saber cual vai ser a mellor manga, porque o coche corra máis por temperatura ambiente, por temperatura de pista ou así, entonces, pues, decidir atacar na mellor manga. E cal é a que prefires tú? De montaña ou rallies, a miña especialidade hoxe despois de tantos anos é a montaña. E bueno, xa pasando a
trayectoria profesional e tal, como foi gañar a túa primeira carreira e, sobre todo, que antes explicaches co todos os teus amigos detrás? Pois a verdade é que foi moi especial. A primeira carreira non a ganei en Galicia, ganei en Asturias. Estábanse xogando o Campeonato Asturiano 2 pilotos e chegamos nós e xa desde a primeira manga nos puxemos por adiante. E a verdade é que foi unha emoción moi grande porque foi como unha recompensa a todo o sacrificio de anos e anos correndo e mellorando cousiñas e co pouco a pouco pois foise creando algo grande que foi o que trouxo a primeira victoria. E como planteas os entrenamientos? Pois nós non podemos entrenar moito cos propios coches, porque ao non estar matriculados non poden circular por a vía. Os circuítos non é o máis apropiado pa entrenar a modalidade de montaña. Entonces, pois os entrenamientos son casi na carreira. Dos circuitos tiñache aquí unha pregunta, que se algunha vez pisaches algún circuito ou se, por exemplo, prefírelo para facer algún tipo de proba, un contrarreloj ou algo así, para manexar máis ou menos como vai o coche. Pois circuítos, eu cando teño que facer algún test no coche ou probar algunha novedade, si que vou ao circuito porque é a única forma que teño de probalo. Carreiras fixen unha resistencia en circuito, así a modo de pachanga, que me avisou un amigo se podía ir de piloto, éramos 3 pilotos con un coche. Fixemos a pole, salimos de primeiros, eran 3 tandas de 2 horas. Na primeira tanda ganámola e na segunda salía a parrilla inversa, é dicir, o que quedaba primeiro salía de último. Empecé eu a segunda tanda e, bueno, iba remontando porque a verdade é que o coche era un coche bo. Dixéronme pola radio que me faltaba un por adiantar para me por primeiro, e resulta que xa o adiantara, entonces eu seguín atacando e ao final castigamos un pouco a mecánica e no caso demos unha avería e abandonamos. Das carreiras de resistencia, como funcionan, se podría explicar un poquiño como van? Bueno, se tú tes algunha experiencia con elas, aparte da que acabas de contar. Nada, foi solo esta ocasión porque me chamou un amigo si podía ir correr con eles o fin de semana. Bueno, como experiencia gustoume, pero gústame máis a montaña é máis o meu. Bueno, por que te decantaches na túa primeira carreira por un Citroën Saxo? Porque, bueno, ese coche é moi mítico. Sí, é moi mítico dos rallies, nada, porque creo que é un coche que pode ser un coche rápido, hai moitas pezas de recambios, é fácil conseguir recambios baratos, é un coche que se pode mellorar para ir rápido, entonces creín que era a mellor opción que podíamos ter. Habías algo máis baratos, pero creín que esta era a mellor opción. No caso dos Fórmula, que mencionaches antes de empezar o podcast, tes pensado volver? Non o sei, de momento ahora a etapa é cos carcross, non sei o que pasará nun futuro, porque tamén depende das oportunidades que poidan surgir ou das ocasións. Entonces non o sei, foi unha etapa bonita que me gustou, e non descarto nada. Bueno, que pa xente que non controle moito, se poderías explicar a diferencia tamén entre o Dakar Cross e o Fórmula? Pois son 2 vehículos que corren na disciplina de montaña, pero en categorías diferentes. Evidentemente co Fórmula podes loitar unha vitoria na clasificación general e con un Carcross non, porque é un vehículo un pouquiño máis limitado en prestacións. Ten menos motor e bueno, foron diseñados en principio para outra disciplina, que é o autocross, carreiras de terra. Pero a verdade é que na montaña están tendo moi boa aceptación e hoxe por hoxe é a categoría con máis inscritos nas listas, sobre todo do regional. No caso das carreiras, hai algunha que non ganaras ou que che dese rabia por non quedar primeiro? Sí, creo que foi o error máis grande que cometín desde que corro. Estábamos en Asturias en outra carreira e nada, tiña a manga máis rápida hasta o momento e quedaba a última manga. Estábamos moi cerquiña de batir o récord da proba. Entonces, bueno, aquela carreira solo puidera vir comigo un amigo, estábamos os dous solos ali facendo todo, asistencia, correr, todo. É o típico que estábamos falando por o grupo do equipo, entonces eles dicíanme: "Jová, estreno as rodas a ver se das conseguido facer o récord". E o meu amigo de ali diceme: "Abraham, eu creo que é mellor intentar ganar a carreira e marchar pa casa". Ao final, nada, estrenei as rodas, intentei facer o récord e había unha chicán antes da última curva, toquei a chicán cunha roda, rompín o alerón, a dirección. Inda así fixen a curva e pasei a meta de primeiro, pero coa penalización quedei segundo. Entonces nin récord nin vitoria. Bueno, e como afrontas ese medo na montaña? Porque, bueno, ao fin e ao cabo,
a altas velocidades, sobre todo na montaña, que deben de ser, non é como no circuito que son xa todo preparado, xa hai máis medidas de seguridade. Como afrontas tú ese medo de, bueno, A ver, medo non teño, porque se tuvera medo non o faría. É certo que cando as carreiras están moi axustadas en décimas e así, a veces sí que respiras antes de salir e dices: "Uf, que non salga nada mal". Pero con medo así como tal non sinto. cal foi o sacrificio económico máis grande? Nada, o sacrificio económico é ter, parte dos teus aforros, invertidos nun coche de carreiras, que ao final é un hobby, que podes ter un golpe e perdelos, claro. Claro, bueno, tú como corres cos teus amigos, como levas de que dentro do teu equipo sexan os teus amigos o que se deciden por levar cada tipo de coche ou por xestionar toda esta parafernalia que, bueno, aquí en Morbius tamén temos todo o equipo dos meus amigos. Como levas tú eso? Eu levo ben e sinceramente creo que é a forma de facer as cousas contentos, non? Porque ao final, é certo que eu tomo así as decisións, sobre todo dos camiños que fun escollendo, pero sí que me apoio moito neles, pídolle moitas quero dicir que eu falo moito con eles antes de tomar unha decisión, e teños moito en conta, claro, porque ao final se non é por eles, pois non podría correr nin a primeira carreira. E, bueno, antes pregunteiche polo tema do medo, da seguridade. Algunha vez estiveches cerca de levar un golpe grande? Sí, tuve un golpe nun rally, eh, pero bueno, foi algo aparatoso, pero non nos lastimamos ni nada. Así que foi culpa miña, o coche tiña un silemblock roto, estábamonos descolgando un pouco na copa e decidimos pois, atacar igual e cando tiña unha curva xa trazada o coche fixome un extraño e chocamos ali contra un petril. Foi un error meu por decidir atacar co coche en mal estado, pero bueno. Outro tuven un susto grande na miña primeira victoria en Galicia, na última curva, o Fórmula, fora co Fórmula, derrapoume, salíme así un pouco por a cuneta e só vía árboles e barranco. Nada, conseguín un pouco de suerte, un pouco de habilidade, non sei, conseguín volver á carretera e non pasou absolutamente nada. E, bueno, cal foi o pique máis grande que tuveches cun piloto? Cual foi o pique? Creo que con Alexis Viéitez na subida ao Furriolo, que é a subida que se fai aquí entre Celanova e a Bola. O sábado sí que tiña ventaxa sobre el, estaba sobre a 2 segundos ou así, que na montaña é bastante, pero o domingo estábamos na mesma décima, na penúltima manga el meteume a min unha décima, claro, perdí a carreira, e na última manga recupereille esa décima e metinlle a el unha. E ao final ganaralle eu. A verdade é que foi unha das carreiras que máis satisfacción me deu. Despois desa carreira houbo moita tensión entre vós. No, levámonos moi ben, falamos moito e levámonos guai. E, bueno, xa, un poquinho de preguntas rápidas. A maiores de correr, como tomas os fines de semana? Pois normalmente os fines de semana que non corro, casi sempre un dos 2 días fago unha guardia, porque ao final para poder ir correr teño que cambiar cos compañeiros, que a verdade é que lle dou as gracias desde aquí que sempre me poñen moi fácil, é dicir que hasta os compañeiros do traballo son necesarios pa poder ir competir, e se non, pois intento pasar tempo ca familia, porque agora co tema do nacional, pois sí que botamos moitos fines de semana e incluso por a semana fora, porque nos marchamos xa entre semana fora, e entonces pois intento pasar tempo ca familia. E, bueno, como levas o do traballo e intentalo compaginalo como o automobilismo? Pois a verdade é que creo que é o peor, é algo que me penaliza algo, porque, bueno, ao final, ves cousas que non lle gusta ver a nadie e persoas, pois, por desgracia, en situacións malas, e a cabeza non quere que tú te vexas así. Entonces, a veces penso que hai curvas que igual antes pasaría a fondo e agora levanto un pouquiño. E, bueno, que piloto español lle retarías un mano a mano nunha subida? Home, pois é un mítico, o Fernando Alonso, o Dani Sordo, de que me gane un de verdad. Pero de xoven tiñas algunha especie de ídolo para as carreiras? Nunca tuven ningún ídolo en concreto, sí que é certo que sempre intentei fixarme no millor de cada piloto e intentar coller o millor de cada piloto. Tamén miras algún tipo de maniobra que fagan eles ou algo así?
Sí, vexo moitos vídeos e preparo moito as carreiras, porque creo que iso é unha parte importante e sí que vexo moitas cámaras on board, vexo vídeos desde afora, cando vou sobre todo a unha carreira nova, eso sí que o preparo moito. E bueno, ahora en que, bueno, dixeches que te situabas ahora en nacional, como é esa categoría, se podes explicar un pouquiño? Pois é unha categoría nova que surxiu o ano pasado, empezou o ano pasado a poder competir os carcross no nacional de montaña. E bueno, estamos peleando aí e este ano teño un rival moi duro que é un dos mellores pilotos que hai en carcross, que é Pisco Ventín. Entonces nada, faremos esta temporada, intentaremos estar o máis cerca posible dil e se podemos ganarlle algunha, pois intentalo. Pois moitísima sorte, que desde aquí desexamos o mellor. Moitísimas gracias. E bueno, xa para rematar, que esperas do futuro de Abraham Vázquez no automobilismo, como ves? Bueno, que esperas das próximas temporadas? Pois non sei moi ben que dicirche, a verdade é que últimamente vou ano a ano e hoxe, despois de tantos anos correndo, xa non é o todo vale ou todo ou sacrificar todo para poder ir a unha carreira, creo que xa se teñen que dar unhas condicións. Bueno, este ano estou contento, teño apoios de unha institución como é a Diputación e a verdade é que iso é de agradecer, entonces eso tamén me axudou a motivarme e a tirar un pouquiño máis, e po ano, pois si todo vai ben e seguimos con presupuesto pa facer un proxecto decente, pois seguiremos. Vale, xa a última pregunta, que como levas os patrocinadores e como conseguiches que eles te patrocinaran? Pois a verdade é que iso é un tema moi importante tamén, estoulle moi agradecido, sobre todo a empresas de Celanova, que sabes que son empresas que non son empresas fuertes, que me apoien igual e que dediquen parte do seu presupuesto a apoiarme, e a verdade é que estou moi agradecido. E fun facendo como unha familia, desde o primeiro ano, primeiro axudanche os amigos que teñen empresas e despois vanse añadindo outras, e a verdade é que a maioría das que empezaron comigo siguen comigo a día de hoxe, despois de 11 anos. E despois tivemos outros patrocinadores vos tamén, que estiveron con nos épocas, unhos vanse, outros veñen, e é importante iso porque senón sería imposible correr. Pois moitísimas gracias por vir aquí a Morbius a charlar un ratiño, que bueno, foi un podcast un poquiño breve, tamén, bueno, levounos pouco tempo preparar as preguntas e tal, pero bueno, estamos moi contentos de que viñeses aquí e de que puideses pasar un ratiño con nós e de que puideses sacar un hueco sobre todo. Pois moitas gracias a vos e felicítovos polo traballo que estades facendo, que xa estaba ao tanto dos vídeos que tiñades feito e anímovos a seguir que o estades facendo moi ben. E moitas gracias. Pois moitísimas gracias. Bueno, pois oíntes, moitísimas gracias por ver o novo capítulo de Morbius. Volveremos con máis capítulos, co número 10, que aínda non sabemos cal vai ser o próximo invitado, así que estad atento ás redes sociales. E tamén tendes máis contenido por alí, a ver se chegamos xa aos 100 subscritores en YouTube para poder facer o especial 100 subscritores. Así que moitas gracias por oírnos e seguimos en contacto. Moitas gracias.